O alcalde Luís Pérez Barral e o xerente de conservas Cerqueira, Manuel Aldao, foron os encargados de asinar este acordo que permitirá pechar o expediente administrativo de compra da antiga factoría emprazada na zona de Bando Río, para que poida pasar a engrosar o patrimonio municipal. O alcalde agradeceu tamén a boa disposición da conserveira, que deu sempre facilidades para poder chegar a un acordo, que permitirá que Ribeira poida dispoñer dunha nave industrial de conserva tradicional en perfecto estado de conservación e que mantén aínda a día de hoxe a súa estrutura orixinal. Para nós este paso hoxe é moi importante porque finaliza un expediente administrativo intenso onde tivemos que cambiar diversos recursos de fondos europeos para poder adquirir esta nave. Tamén quedan solicitadas todos os permisos e autorizacións sectoriais e única e exclusivamente queda para concluir a compra e poder formalizala, pois un acordo plenario e tamén a concesión dunha autorización por parte de Costas de Galicia. Única e exclusivamente iso. Unha vez feito ese último trámite, pois poderíamos xa formalizalo no rexistro da propiedade e, por tanto, comezar a desenvolver aquí actividades para uso e desfrute de toda a veciñanza. Para a firma, a sinatura deste acordo é tamén satisfactoria, xa que permitirá poder preservar a nave para uso e disfrute de todos os ribeirenses. Claro que é unha satisfacción para nós que isto se preserve e que poidamos recordar de onde vimos, cal é a nosa historia, nos axudará a saber hacia onde queremos camiñar, ¿no? Entonces, sí que é moi interesante e sí que é moi importante que unha nave tan bonita como esta, que nos sirveu de nave industrial durante tantos anos, pois que ora poida ser para uso do Concello e que, vamos, segurísimo que habrá multitude de cousas nas que facer nesta nave, non? A compra da nave de Cerqueira enmárcase nun plan máis ambicioso dentro do programa Ribeira Atlántica 2030, cunha dotación de fondos europeos dun 6,5 millóns de euros, que contempla a rehabilitación integral do barrio de Bando Río e a súa integración co resto do casco urbano, para tratar de recuperar a identidade da bella Ribeira, moi ligada á tradición mariñeira.